hai xente que non sabe distinguir ben os chícharos, os seus guisantes, dos tirabeques. Será da mesma familia, o que pasa que os tirabeques cómense así, con casca e todo, e non se espera a que teña sementes en dentro, como se fai, por exemplo, cos chícharos, cos guisantes. Estes cómense así, pero así tal cual, porque son moi tiernos e moi húmedos á hora de comer. Pero, por exemplo, a maneira máis común de comelos é colléndose así, pequenos, antes de que lle engorde a semente de dentro, e cómense máis ben salteados. Hai no morado e hai no verde, como os chícharos. O color dá igual, se está tierniño, cómese así tal cual. E sabe exactamente igual que o que saben os chícharos, cando están tiernos, non cando están xa medio secos. Teño máis agua que unha naranxa.